Eduardo e Faustino, mau a mau, espalman o ferro como antano. Na década dos 40 chegaron a facer 15.000 fouciños o ano para segar erva por todo o país. Antes facíamos todo a mão, como vamos espalmar aquí. Cando empecemos a petar aquí, todo facíamos a mão con malle e outro cachaza con martelo, como vamos facer aquí. Pero hai muchísimos anos eso. Que agora hai martinetes, teño martinetes, xa non traballo como traballaba antes. O seu bo facer foi o centro de atención da Feira da Artesanía do Ferro de Río Torto e mesmo espertou nostalgia entre os mozos. Estuve traballando 10 anos con meu pai, aunque eu tiña outras metas, fomos de aquí e estou en Castela, estou fora de Río Torto, e esta festa é imposible que non veña. É a emoción do que foi Fillo de Ferreiro e gracias a Dios, pois, vive por eso. Canda os veteranos xente nova para coller o relevo no lume e na endra. Houbo demostracións de todo o proceso dende o serrado de madeira para as empuñaduras de coitelos e couciños ata o afiado. Gusta moito isto porque é unha cousa que normalmente non se ve en ningún sitio. Ver así en vivo como se facía antes o tema de forxa, fauciños, coitelería. Os mestres do lume recibiron as loas do pregoeiro deste ano que lembrou a súa nenez nestas terras de Miranda. Para nós falou coa súa casa branca natal ao fondo. Isto é a miña vida, non? Aquí creime hasta os 10 anos en que me marchei a estudiar justamente a capital, a Lugo, e a verdade é que estou chego de recordos e de emocións, e o sorprendente é que cando empezas a recordar é un fío que vai medrando e chega un momento en que, como dixen, parece que son Funes el Memorioso, aquel personaxe de Borges que nada podía olvidar. Así que foi un día moi emotivo e moi bonito. Na procura dun recoñecemento máis aló do acadado, os organizadores da Feira dos Ferreiros tentan acadar o distintivo de interese turístico galego. Este oficio que queremos poñer en valor tantos produtos e buscar unha canle de comercialización, e por eso estamos aquí apoiando unha vez máis aos ferreiros. Queremos agradecer tamén ás institucións, tanto a Diputación Provincial de Lugo como a Xunta de Galicia pola aportación económica, porque estamos falando dun orzamento aproximado de 35.000 euros que o Concello, na situación actual, pois non pode asumir. A Deputación achegou 20.000 euros a dar visibilidade a este labor ancestral na Mariña Oriental. Temos que, entre todos, intentar que sigan con este oficio, que leva moito tempo a xente traballando nel e, bueno, foi un modo de vida, ou polo menos un complemento dunha actividade agraria e hoy, pois, aparte de ser unha festa, eu creo que ainda hai xente que sigue vivindo deste traballo. E para completar o tempo de lembranzas, concerto de Roi Casal, que tendeu unha ponte entre Catoira e Río Torto.